primeiro lugar, o Bloque Nacionalista Galego congratúlase desta sentencia, damos os parabéns aos promotores da denuncia e afortunadamente, despois de tanto tempo, por fin hai unha boa nova para o noso idioma, para o idioma galego. A sentencia non fai senón ratificar os argumentos dados polo Bloque Nacionalista Galego para opoñerse un decreto, que é o decreto da vergoña, un decreto que rompeu un consenso que existía en Galiza respecto das políticas de normalización lingüística, un decreto cara, claramente agresivo a respecto do galego, polo tanto, o BNG empraza o señor Feijó, cando se investido presidente da xunta, a que derrogue este decreto a que abandone as políticas de ataque ao noso idioma, a que escolla, en definitiva, entre o continuismo ou a rectificación ten que rectificar. E un xeito de rectificar tamén é que na conformación de novo goberno non se xa nomeado de novo o conselleiro de educación que é o principal responsable deste decreto da vergoña.